A Consellería de Medio Ambiente defende a singularidade do litoral galego ante o impacto da reforma do regulamento de costas que promove o Goberno central. A competencia da xestión do litoral galego pertence á Xunta dende xullo do pasado 2025, coa entrada en vigor da Lei do Litoral de Galicia. Recentemente, a Conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático Ángeles Vázquez afeou o Goberno central querer reformar o regulamento de costas sen contar coas comunidades. A verdade é que é moi triste, non? Como está actuando o Ministerio de Transición Ecolóxica en varios eidos, pero sobre todo en algo fundamental como son as nosas costas. Tal é así que dá igual a ideoloxía das distintas comunidades autónomas, que somos quen de poñernos de acordo para decirlles ata aquí. A xente necesita seguridade xurídica, as comunidades autónomas somos maduras e, polo tanto, temos recoñecidas as nosas competencias. No caso de Galicia, aínda moito máis. E a pesar de todo isto, de novo voltan con unha modificación do regulamento. Fixemos todo o que estaba nas nosas mans, incluso chegamos a unha moción no Senado que foi apoiada polo PNV e tamén por Coalición Canaria, para pedir unha nova lei de costas a nivel estatal, xa que afirma que é necesaria, pero tamén pide que teña base na lei galega. Unha lei galega que pensamos na xente, pensamos en desestacionalizar o turismo, pensamos en conservar os nosos espacios, pensamos en que a costa é vida, pero tamén é vida económica, non poden ser trabas continuadas, porque se son trabas continuadas, ao final a xente ten que mudar do lugar, non pode vivir, e iso é abandono. E se hai abandono, dende logo non podemos conservar nin preservar absolutamente nada. Ao final, se siguen na súa tesitura, pois acabaremos xudicializando este procedemento. E apunta que será un paso que darán máis comunidades autónomas. O que lle pedimos ao Goberno central é que deixe de incordiar dende Madrid, dende unha oficina en Madrid, que veña a percorrer os concellos galegos, que se sente coa xente e entón verá cales son as nosas sensibilidades, e o que lle pedimos é que nos deixe gobernar a nosa costa, porque vai estar moito mellor gobernada que con continuos obstáculos que les nos poñen. Xa que destaca a singularidade que ten o litoral galego. Unha das medidas recollidas nesta reforma inclúe equiparar chiringuitos de praia con polígonos de bateas, algo que Vázquez define de sen sentido. Ten razón de ser dende o momento en que eles tratan por igual o que dicíamos, unha batea, a un chiringuito de playa, a unha gran conserveira, e iso non pode ser así. Galicia ten unha singularidade, e esa singularidade é que máis do 50% da poboación en Galicia vive nos 86 concellos da costa, e iso supón ter actividade dentro do que é a costa en sí. Que pretenden? Pois reducir as concesións, que pretenden non renovar concesións, pero xa máis triste é que aquelas prórrogas que están concedidas, pois que haxa que revisalas, e se non está de acordo pois o xestor, o promotor ou o propietario, ao final que sexa a Xunta de Galicia quen se faga cargo deses custos, coa consecuencia de ter que indemnizar a esa conserveira se se dá a situación. Afirma que a Xunta non está a favor desa modificación coa que o Goberno autonómico perdería a capacidade de actuación e de xestión no litoral galego.